En Betanzos hai indignación pola acción dos vándalos que causaron estragos nun pantalán en unha zona de ecoturismo antes mesmo de que se inauguraran. Dende o Concello están implementando medidas de vigilancia para dar cos autores destes actos vandálicos e que teñan que afrontar eles o custo da reparación ou limpeza no caso das pintadas. O Concello de Betanzos tiña previsto inaugurar a próxima semana este pantalán e a base de actividades de ecoturismo construídos na zona da tolerancia do río Mandeo. Unha obra que custou algo máis de 240.000 euros, pero a esa cantidade haberá que sumarlle agora o custe da reparación dos danos que causaron os vándalos. Na primeira ocasión o único que fixeron foi unha táboa que romperon todas as pintadas que se fixeron nas instalacións metálicas. Desta volta, na pasada fin de semana, destrozaron unha toma de corrente destinada para a carga eléctrica de embarcacións, non? Tamén arrincaron árbores e fixeron pintadas, un mal endémico que afecta a outros espazos públicos do Concello, como este Parque dos Cabildos de recente construción. Dixo meu marido, acércate á ventana, porque vivimos aquí arriba, e dixo, mira para a parede, e dixo, bueno, que pena, Hombre, eso non se fai. Creo que luego tiene un coste para limpiarse y tal, y creo que podrían buscar otras zonas como, yo qué sé, sitios abandonados o algo así, que yo entiendo que es una actividad de ocio, me imagino, y que busquen este tipo de zonas porque luego tienen su coste de limpieza y todo esto. Eu creo que a xente que as fai debería pensalo dúas veces, xa que logo costa un traballo a xente limpalas e ao final é un espazo público e deberían de respetar máis. Deberían pagar, si no son ellos, son los padres. Alguien tiene que ser responsable. Que nos cueste a todos. Lo que hacen unos pocos es una vergüenza. Precisamente o Concello de Betanzos está a implementar medidas para combater a acción dos vándalos que lle custan uns 40.000 euros anuais ás arcas municipais. O Concello está traballando man a man coa Policía Local e tamén pide a colaboración da Garda Civil para intentar localizar a estas persoas que fan estas actuacións, e o Concello a súa vez está dando pasos coa instalación de sistemas de vixiancia nesas zonas máis conflictivas para poder disuadir a todas estas persoas, dar con eles e que evidentemente respondan polos danos realizados.